con nosos compañeros, con Carla, con Idaira e con Xavi, e temos novos convidados. Bueno, Carla, fai nosos honores. Son o Colexio Vila de Rutis veñen Noa, Sabela, Andrés e Nerea. Bueno, dade adiante, preguntas. Vale, teño unha pregunta. Cal dos vosos experimentos o está a gustaros máis? Pois a mí me gusta moito o de Oreos, porque aparte de ter moito mecanismo e ser moi difícil, ten Oreos e as podes comer e é fantástico. E de que trata? Pois de un dispensador de Oreos que lle metes unha tarxeta e sale un Oreo. Que maravilla, non? Sí. A min gustame moito o líquido non newtoniano porque é moi divertido e a min pois sinto que diverte moito a nenos e nenas de todas as edades e non sei, é moi fácil de facer, o podes facer na casa e é o que máis gustame a min. A mí la verdad que me gusta también el líquido no newtoniano. También es que algo tan sencillo de hacer y que lo puede hacer cualquier persona en casa. A vos o que vos gusta é meter o dedo aí en zoufar? Sí. Iso que vos gusta? Moito. Sí, cosas. Pues a mí me gusta mucho montar el Memebot, la verdad. Memebot. Moi ben, o robot, sí, señor. Que nos traedes este año a feria? Pois traemos os de sexto, traemos proxectos feitos por nosotros con cartón e materiales que encontramos en clases e non os compramos, e os de quinto están facendo robots, cousas así, non sei, que os expliquen eles. Sí. Pues los Memebots, que son unos robots que sirven para programar y divertirse. O sea, trae una aplicación que te permite controlarlos por voz, hacer un dibujo que los recorran y muchas cosas más. Como traballades a ciencia no voso colegio? Pois no noso colexio traballamos coas profes, non sei... Nas asignaturas, sí, non? nas asignaturas solemos hacer experimentos para entender mellor temas, por exemplo, algún experimento. Isto viña un poquinho por si era que tiñades a mellor club de ciencia, non, pero coas materias mesmas vos traballades. Moi ben. Sobre todo na TUI Soci. Son as que máis pegan con iso, pero bueno, pódese facer ciencia en todo. Traían aí atrás un que era de matemáticas, ou seja, que se pode facer. Outra pregunta máis. Que vos pon máis nerviosos nesta experiencia? A min que as cousas salgan cando se fan, porque se por exemplo na clase saíron sempre, pois o que me pon nerviosa é que non funcionen diante da xente. Dígoche que non sigas atando porque chega un momento que non se vai escoitar. Vas a cortar o son e xa non se vai escoitar. E a vos que? Pues a mí me pasa lo mismo. Por ejemplo, hubo un momento que no nos funcionaba el Memebot. Porque os Memebot sempre nos fan esas sinvergüencerías, verdade? Estás aí con el todo ilusionado e plaf, e falla que non sabes o que é. Sí. Sí, un poco sí. O sea, estás dándole con el mando y va para adelante en vez de para atrás, o va para atrás en vez de para un lado, se te cae de la mesa. E tendo en conta que vos estades como expertos científicos que non che faga caso é un follón, verdade? Fastidia. Que sí. Vichedes algunha carpa máis? Cal foi a que máis vos gustou? Pois eu fun a bastantes e me gustoume moito unha que tiña como realidade virtual e podías xogar o Mario Kart pero con a cabeza e coa cadeira e cousas co corpo. Tendes xa a vosa tarxeta? Sí, pero non completa. Hai que completala, que non marchedes en agasallo. Sí. Que máis preguntas? Tedes radio no cole? Sí. Xa se nota. Sí, participades nela, sí? Sí. E que vos gusta máis facer? A ver, a parte técnica... A min, a parte técnica. Sí, non?
eso de meto músico, baixa, eso mola moito. Sí. Quen é máis presentador que... Eres moi presentadora, Sí. E tes pinta de presentadora, verdade? Sí. Eu sempre falo. So desde que curso? Sexto e quinto. Quinto, non? Sí, quinto. Que ben. Algo prontiña máis? Onde buscades a información os experimentos? Pois os nosos experimentos en YouTube ou en internet. Algúns nosos están feitos, sacamos ideas de anteriores cursos e todo iso, porque cando veñe por as clases a ensinaros, pois sacamos as ideas dali. Probando y no parando de probar, intentando hacer cosas, sacamos los experimentos y si no preguntamos a la profe. Claro. Pues nosotros o preguntamos a la profe o lo empezamos a hacer o nos lo van explicando. Que interesante. Unha preguntiña, Xavi? No, yo creo que no. Rematamos a roda de preguntas. Bueno, pois, estamos a gustar a feira? Sí, Moito. Xa viñerades antes? Sí, anos. Sí. Bueno, pois, ide seguir vindo? Sí. A pesar de que vayades xa para o instituto, ide seguir? Sí. Vos que vos toca o Río de Trave. o Rego de Trave, non? Bueno, aí tamén teñen club de ciencia, o sea que se vos gusta, ides seguir. E xa comentáronos antes que teñen radio, que estaban empezando a andar con ela, o sea que non perdades oportunidade tamén de seguir facendo radio. Pois o ano que ven esperamos vos aquí, vale? Un placer. Vale. Muy bien, despedimos. Chao. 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 Despedimos.